este 4 de febreiro é o día de Rosalía de Castro. Este ano celébrase o 180 aniversario do seu nacemento. O de terceiro é imos recitar o seu poema. Pasa, río, pasa. Pasa, río, co teu marino e bonito. Pasa ante as foliñas, color de ouro de marfil, aquel cos teus doces labios tan doces cousas lles diste. Pasa, mais non vexes que te vas a un vaso sin fin, porque entonces hai proviñas cando choras por ti. Se souperas que estraresa, se souperas que sofrí, des que del vivo apartada, o meu corazón sentí. Tal me acoden as soidades, tal me queren afixir, que inda máis feras me afogan si as quero botar de mí. Aquí fora das florinas, vendo-te longe de si, ir pola verde ribeira do camiño. Pasa, caladiño, que teu mar son de bulir, camiño de máis alado, camiño de máis sin fin. Eleva estes camiñiños, este chegar pola vi, que tiño dos meus amores, que tiño do meu vida. Ai, que lagrimiña fora, para ir no meu ver, un de aquí que fixera un camiñiño para pasar aí de min. Se o mar tivera bará, pode ter ver a versa, mas o mar con ten bará, me estaba mirando por onde ir.